Nesta parada a carón da súa casa comeza o longo percorrido de Manel cara ao colexio de Lagostelle, a tan só 12 km e medio de distancia. Pois o día a día de Manel é levantarse moi cedo, porque o autobús ven ás 9:25 aquí, a esta parada, e despois ten que andar 10 km nunha furgoneta para montarse nun autobús que o recolle ali na Ventisca e despois o leva ao merendero, ao barreiro, e volta á Ventisca para recoller outros pequenos ali ao lado. O itinerario fixado por Educación fai co neno viaxe diariamente 2 horas no transporte escolar e pase 2 veces polo lugar no que se fai o transbordo da furgoneta, o bus. En total fai cada día 32 km para ir e 32 para vir. A nai de Manel pide unha ruta alternativa que deixe o neno nesta outra parada e evitar o desprazamento de 10 km na furgoneta. O máis lóxico sería que a Manel o sacaran ao merendero ou a Reixas, a el solo, ou que viñera o autobús a buscalo aquí. Malia as reclamacións dos pais, o pequeno de 4 anos leva dende o comezo do colexio, o pasado curso, na mesma situación. Falanche moi ben e todo, pero seguimos así. Pola mañá estou no acercando ao colexio xa para que el non madrugue, e polas tardes ven todos os días dormindo, porque unha hora no autobús non é unha broma. Fun ali e non pedín un trato preferente para o meu fillo, pedín un pouco de sentido común. Alleo a problemática o que Manel quere é chegar cedo á súa casa.